A Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional publica hoxe no Diario Oficial de Galicia a convocatoria para a selección de centros para sumarse ao proxecto de libro digital no curso 2019-2020. Ao proxecto do libro digital poderánse sumarse os centros educativos galegos sostidos con fondos públicos que impartan o próximo curso ensinanzas de quinto e sexto de primaria e de primeiro e segundo da ESO e que conte con aulas digitalizadas. Os centros de primaria que se incorporen comprométense a impartir a totalidade das materias en modalidade digital, mentres que os de secundaria farano en polo menos 6 materias. Ademais, deberán asumir o compromiso de implantar esta modalidade no curso 2019-2020 en quinto de educación primaria ou primeiro da ESO e de estendela a sexto de primaria ou segundo da ESO no 2020-2021, mantendo nos cursos seguintes o proxecto educativo digital nestes niveis. As solicitudes poderán presentarse en calquera dos lugares e rexistros establecidos na Lei 39/2015, do 1 de outubro, do Procedemento Administrativo Común das Administracións Públicas.